Zack Snyder é un director revolucionario que conseguiu que me aburrise unha película de zombies non a puidera acabar e me quedara dormido. Chega! Eu vou dizer ao homem mais idiota do mundo que realmente pensa do seu filme. Ei, Gibson! Ah, sim, senhor. Tem um lápis? Tá aqui. Obrigado. Eu perdi meu tempo vendo mais idiota. Obrigado. Toma. A ver, a película comeza con un camión que transporta algo e choca contra un coche no que unha parella de recién casados nas Vegas conduce de maneira temerosa porque a muller anda a bicar ao mozo en lugares íntimos. Algo moi plausible. O do camión que transporta algo peligroso e choca xa o vimos en 20 películas de zombies, incluídas Castores Zombies, porque Castores Zombies é a mellor película de zombies que a de Zack Snyder. Hai unha intro vendo como se propaga o virus das Vegas coa banda sonora de Live Las Vegas, pero prefiro cambiala por outra. Si me deran a escoller, eu non sei que escollería. Si me deran a escoller, eu non sei que escollería. Si entrar na cruña de noite ou entrar no ceu de día. Si entrar na cruña de noite ou entrar no ceu de día. Vivir na Coruña, que bonito é andar de baranda e dormir de pé. Entón, como non poden controlar unha epidemia zombie, fan unha muralla ao redor das Vegas con contenedores de barco levados en helicópteros e unha escena que parece o Tetris. En serio, cando caeu o último cierre de Las Vegas, pensei que sería Tetris da película e faría plin e desaparecería todo. O sea, a puntería do señor do helicóptero é brutal, porque fan un cierre para ter os zombies controlados, pero despois de tempo vendo que tiñan os zombies controlados, deciden que van a botar unha bomba nuclear para matar a todos os zombies, porque América... Nuclear. A pronúncia certa é nuclear. Vá lá que seja. Nuclear. Entón, ao restaurante onde o señor Batista fai hamburguesas, ven un multimillonario dueño dun casino nas Vegas a decirlle: hola, señor Batista, mira que eu teño un casino, xa me deron os cartos os do seguro e os cartos que había no casino siguen no casino. Solo hai que entrar, matar zombies, coller os cartos e marchar. Que? Apúntaste? Pero bueno, digamos que a película ten que ir sobre atracos zombies nas Vegas e para iso hai que facer un equipo de xente que sepa entrar nas Vegas. Sanchez, you son of a bitch. I'm in. Hey, Truckula! You son of a bitch! I'm in! Entón, hai un señor que é youtuber mata zombies. Logo hai o especialista en bóvedas, o sea, un cerrajero. Logo está a rapaza que axuda a cruzar adentro das Vegas, a filla de Batista e personaxes que eventualmente irán morrendo. E unha conductora de helicópteros, piloto de helicópteros. Entón resulta que hai uns zombies moito máis listos que son os que levan o cotarro nas Vegas e que cobran peaje para entrar. O sea, As Vegas funciona como a AP9. A peaxe da AP9 zombie é coller o personaxe máis chungo que diseñou Zack Snyder, que é un guardia de seguridade acosador, pegarlle un tiro nunha perna e entregarlle a jefa zombie que cobra as peaxes. Total, que entran nas Vegas e tú dis: wow, agora van a haber zombies e vai haber
tiros. No, porque os zombies nas Vegas están secos porque lles deu o sol e solo reviven si chove. E entón tú dis, bueno, pois un guionista decente fará unha ciclogénesis explosiva desas no medio das Vegas e haberá un montón de zombies medios podres recén rehidratados querendo comer os protagonistas. No, eso nunca pasa. Eu dirijo muito mal, mas eu sou uma boa pessoa. Entón a trama vai avanzando e deciden que van a cruzar por dentro duns edificios para chegar ao casino. E nos edificios hai zombies. Entón tú dis, buah, tremendo batallón. Ben agora, porque estos zombies non están secos, están dentro dos edificios, son zombies máis listos. No, son zombies que están invernando. Como me estaba aburrindo moito diña a película pa diante, cheguei a parte na que chegan á bóveda. Na bóveda hai uns personaxes vestidos como eles mortos e un dos personaxes di, ao mellor somos nós que estamos no inferno repetindo unha e outra vez as mesmas accións, ja ja ja. Pois podría ser Zack Snyder que nun dos teus borradores de guión iso pasase, porque xa mo esperaría. Total, que a bóveda ten unha serie de trampas malvadas que te poden matar, entón deciden coller un zombi para que vai andando e vai estoupando esas trampas. Hostia, quero dicir, cada vez que tuveres que ir a por cartos, perdes un becario, porque, a ver... Manolo, váixame cambiar estos 50 euros a caixa. No... A jefa zombie estaba embarazada cando a mataron. Bueno, cando lle cortaron a cabeza, porque a cabeza seguía viva. Entón, o jefe zombie vai xunto aos restos do corpo e saca un feto zombie morto. Que tú dis, Zack Snyder. Na peli boa que fixeche de zombies, puxéchenos un bebé zombie guapo. Guapísimo era o puto bebé zombie. Por que agora non temos un feto zombie asesino? Se houbera un feto zombie asesino, a película xa pasaba a ser boa de por sí. Por favor, quero un corte de Zack Snyder da película de zombies de Zack Snyder onde haya un feto asesino. Volvín a darlle pa diante a película, xa morreran moitos dos personaxes e estaban como escapando en helicóptero e o zombie jefe deu como un chimpo ou algo así e mordeu ao personaxe que non era La Roca, que é outro xogador de boxeo dese, e iba a transformarse. Entón, bueno, rollo, ai papá, te quero mucho, o pai dille, cumple mi sueño. Entón, o soño do pai era ter unha food truck, vale? Un camión desos con comida. O sea, o tipo foi militar, pero retirouse polo trauma zombie e traballou en algo que non lle gustaba nada, que era servir hamburguesas. Pero o seu soño real era ter un food truck, o sea, servir hamburguesas, pero non camión. Com essa ficou calada. E ese non era o final, resulta que hai un final no que un dos personaxes quedará vivo dentro da Cámara dos Secretos, ¿no? E ao salir, ainda que había nuclearidade por aí, o sea, estouparon a bomba nuclear, pero bueno, non pasa nada. Non pasa nada, a energía nuclear é segura. O personaxe este colle os cartos, vai a un aeroporto e di quero alquilar un avión. Dicenlle, señor lleno de sangre e vísceras, usted non me dá confianza. Enseñalle os cartos e dice, bueno, ahora sí que me dá confianza, marcha, e cando está a punto de aterrizar en Nuevo México ou algo así, dase conta que foi mordido e comeza outra invasión zombie.
Non hai peor película que unha película que pretende traernos outra película despois. Au, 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 eu sou um gênio. Au, au.